Mira, esta es una anécdota propia de un cura de aldea. Como me pasó a mí, podía sucederle a muchos otros, y a mí pasarme pues moitas de este tipo, muy, muy semejantes. Chamábame muchísima atención un vecino de una de las parroquias que levaba. Era una persona normal, solteiro, pero no... non era solitario, nin se vía desamparado, pero tiña algo raro. Sempre que falaba conmigo, transmitía unha sensación de desamparo, de debilidade, de maneira que eu non me sentía moi cómodo diante del. Parecíame que se debía ao malentendido respeto que algunha xente das aldeas pois ten a xente que consideran que ten certa autoridade. Entón, pola miña parte, pois eu trataba por todos os medios de que o home se sentira cómodo e natural, pero non había maneira. Ele era todo reverencias e sometemento. E non facía máis que decir en voz moi baixinha: «Sí, señor, como vostede diga, como lle pareza, fago que queira». A cousa e que un día, andando tempo, entro nunha ferretería chea de xente. E nada máis abrir a porta, vexo diante miña aquel home que, dando un golpe coa man no mostrador, estaballe dicindo ao empregado con voz ben sonora, ben forte: «Este foco non vale para nada, me cago nos cregos». No mesmo momento, o ruido da porta, o home volveuse encontrándose conmigo. Imagina a cara que puxo. Eu fixen como aquén que non chegara a tempo de oír nada, saudeino con toda normalidade, pero el, colorado como un tomate, pois volveu a reverencias: «O sí, señor, non señor, como vostede diga», e por suposto todo en voz moi baixinha.